O Centro de Información á Muller de Portonovo atendeu unhas 160 mulleres ao longo deste 2018. Este tipo de instalacións como a Sanxenxina son a primeira porta que poden acudir aquelas mulleres que por circunstancias son máis vulnerables. Conscientes desta premisa, o vicepresidente da Xunta de Galicia visitou esta mañá a instalación de Portonovo. Que calquera muller que este sufrindo unha situación de maltrato, de violencia de xénero, ou que cree que poda sufrila, que sepa que aquí ten un asesoramento, que pode vir aquí, que aquí se lleva a sudar, que non soporte un minuto máis esa situación porque pense que non hai quen lle vai a botar unha man. As administracións estamos tamén para eso, aquí hai profesionais perfectamente preparadas e que con absoluta discreción van a atendelas, van a darlle unha solución e vanlles botar unha man para que non soporten un minuto máis unha situación como a que teñen. A Administración Autonómica subvenciona esta instalación cunha achega duns 50.000 euros por ano, unha importante axuda que contribúe a que continúe ofrecendo o seu servizo, pero que non é suficiente, tal e como sinalou o alcalde Telmo Martín. Se queremos falar do CIN, o Centro de Información á Muller, con cales o vicepresidente estuvo ben, hasta ahora nos dando unha subvención que casi ronda os 50.000 euros. Eu xa estuve explicando dentro que non é suficiente, porque aquí atendemos tamén a meaño, pero farás o que se poida, pero a miña obligación como alcalde é dicirlle que as mulleres hai que atendelas cada vez mellor, e nós, cada ano, por aquí fanse máis de unha media, aproximadamente de 300 atencións a mulleres do CIN, onde contamos con unha psicóloga, e tamén cunha asesora xurídica. Coñecer o seu funcionamento, as súas traballadores e os servizos que dende el se ofrece a toda aquela muller que o necesite foi o obxectivo desta visita, a que tamén acudiron a directora xeral de Igualdade, o delegado da Xunta en Pontevedra e a edil de Igualdade. Todos eles foron recibidos pola comunidade de profesionais que cada día prestan servizo no CIN de Portonovo.